A normativa de portos impide a instalación das atraccións das festas de Ribeira no recheo portuario por tratarse dunha zona vermella. A estrita aplicación da norma obriga ao Concello de Ribeira a buscar outra localización para evitar o pago de sancións que o ano pasado, xunto coa liquidación parcial, supuxeron un desembolso de 50.000 euros. En Ribeira se está aplicando de forma estrita por parte de Portos unha normativa que hasta agora non se acordaron nunca de aplicar, entonces se está dicindo que o que é unha zona roja non se permite o montaxe de atraccións de feira. Polo tanto, o ano pasado, que en principio tiñamos unha autorización verbal pola parte de Portos, se fixo unha liquidación parcial e unha sanción por unha ocupación do que sería a zona do recheo. As cantidades superaban en total os 50.000 euros e, polo tanto, o Concello non pode estar pagando estas cantidades anualmente, porque ademais aumentan exponencialmente pola reincidencia se fixéramos este ano o mismo. Entonces estamos negociando con os feirantes para traer de o que sería a zona da valla do malecón hacia dentro a ocupación da feira, estendela un pouco máis ao longo, e desa forma conseguir facela nunha zona na que Portos en principio non debería poñer ningún tipo de impedimento e poder levar a festa como se fixe toda a vida. Co ánimo de atopar a mellor ubicación para os titulares dos postos, o Concello xa mantivo varias reunións nas que a alternativa mellor valorada é a Avenida do Malecón e parte de Rosalía de Castro. Se valoraron outras ubicacións, se negociaron cos feirantes outro tipo de ubicacións, eles non teñen ningunha intención nin de moverse, nin de recolocarse noutras ubicacións, cousa que é entendible. Ademais, a ubicación de Ribeira, tanto en hostelería, por exemplo, está toda a hostelería de Ribeira mira cara ao mar. Se o moveramos, por exemplo, hacia esta zona de Besadas, que xa digo, non entra dentro dos plans, sería impensable. Creo que aquí teríamos dous, faríamos un prexuízo económico a todos os hosteleiros de Ribeira que non entra na cabeza. De todas formas, aínda que pareza que se prexudica aos veciños de Malecón, ao trasladalo se libera todo o aparcamento que queda dentro da zona portuaria, que sigue sendo hasta o día de hoxe, mentras Portos non o corte, non o cortou nunca, permitiría aumentar o aparcamento, que non se vería reducido. Dende o Goberno de Ribeira amosáronse moi críticos tamén coa atitude de Portos, posto que non eran tan estritos na aplicación da norma cando gobernaba o PP no Concello.